As festas de interese turístico nacional e internacional da provincia de Pontevedra deronse cita esta mañá no Palacete das Mendozas. O fin, potenciar todos estes eventos que enchen de contido a primavera, o verán, o outono e o inverno pontevedrés. Do 1 ao 5 de agosto, Cambados acollerá unha nova edición da Festa do Viño Albariño, unha cita que ten como fin conseguir o distintivo de interese turístico internacional. En este 2018 se vai a celebrar a edición número 66, durante a cal as súas rúas e prazas viaxan ao país dos sentidos e son visitados por miles de persoas atraídas polo aroma, polo sabor e pola cor esa tan carismática do noso viño albariño, ese amarillo dourado, non? O príncipe dos dourados, como decía Álvaro Cunqueiro. Unha realidade que se sente en todos os recunchos desde ese 1977, que é recoñecida nese mesmo ano como Festa de Interese Turístico Nacional. Actualmente seguimos traballando, xa nos falta, a verdade, moi pouco para ter rematado ese proxecto para que sexa recoñecida Festa de Interese Turístico Internacional. Dende Vila García, o seu alcalde lembrou que máis de 40.000 persoas pasan polo seu San Roque, festa de interese turístico nacional dende hai 10 anos. E respecto á diversidade, pois falaba da Festa de Augas, falaba do combate naval, pero tamén vos podo falar do Festiclown, das Revenidas, da Menxa de Carril. Dende logo, unha cousa que tendes claro, pasa en calquera das festas que os alcaldes e alcaldesas acaban de, vamos a presentar, os aseguro que non vos vades a aburrir. Así que nada, dar as gracias á Deputación de Pontevedra por esta nova oportunidade de amosar que a nosa provincia ten máis forza que nunca, que as Rías Baixas teñen máis forza que nunca e que cando falamos de turismo non queda máis remedio que mirar para esta zona. Así que os invito a Vila García do 9 e 26 de agosto que non vos vades a arrepentir. E dende o Grove, o seu alcalde dixo que o seu concello é o que máis cartos invirte na provincia nun evento destas características, unha festa que tamén está loitando polo distintivo de interese turístico internacional. E ademais quero dicir que é unha festa onde o Concello do Grove se implica grandemente porque aplica casi o 6% do orzamento municipal en esta festa. Ningún outro concello en Galicia fai tanto esforzo para promocionar un evento destas características. 600.000 euros que se adican para establecer un área ferial con 6.000 metros cuadrados de carpa cuberta, 3.000 deles de degustación, que teñen cabida 20.000 personas comendo ao mesmo momento, e pola festa do marisco durante os 10 días este ano do 4 ao 14 pasan perto de 100.000 personas. As outras festas das que se fixeron gala esta mañá foron, dende o ámbito nacional, a do cocido de Lalín e a da Lamprea de Arbo, e das festas de interese turístico internacional na provincia, que son a Arribada de Baiona, o Corpus de Ponteareas, a Romaría Vikinga en Catoira e a Rapa das Vestas en Sabucedo.